rapazada. Somos a clase de cuarto e hoxe imos explicarvos unha chea cousas sobre os pastores e as leiteiras. Esperamos que vos guste moito, así que prestei moita atención. Xa podedes comenzar. ¡Equipo! Atendede a todo o que vos vou contar. Os pastores e as leiteiras teñen desempeñado un papel fundamental na historia económica e cultural de Galicia. O seu traballo está profundamente ligado á terra, as tradicións e o mantemento das comunidades rurais. Nesta exposición imos falar sobre a súa importancia, costumes e evolución ao longo do tempo. Andrea, comeza aquí. A figura do pastor na tradición galega. O pastor é unha figura esencial no rural galego. O seu labor principal consiste no cuidado do gando, especialmente ovellas e cabras en zonas de montaña e vacas nas áreas de pasto máis extensas. Ademais, os pastores coñecían profundamente o terreo, o clima e as tradicións do contorno. O seu día a día estaba marcado polo ritmo da natureza e pola necesidade de garantir alimento e protección ao rebaño. Agora Martiño vai nos explicar o papel na historia das mulleres leiteiras. Grazas, Andrea. As mulleres leiteiras eran as encarregadas de muxir as vacas e transportar o leite das vilas e cidades para a súa venda. A imaxe de leiteira o cántaro longo converteuse nun símbolo cultural no comercio e na economía para gañar diñeiro para as súas familias. Anxo, fálanos dos produtos derivados do leite. O leite é a base de numerosos produtos galegos como o queixo, a manteiga ou o propio queixo. Algúns teñen denominacións de orixe, como as rúas, o simón, etc. Non só teñen valor cultural, senón tamén turístico non só teñen valor nutricional, senón tamén turístico e cultural. Uxía, contanos máis cousas. De acordo, Anxo, a cultura popular está chea de referencias a pastores e leiteiros. Os seus oficios deron lugar a cantigas. Adiviña as historias sobreviviron ata hoxe. Estes relatos axudaban a facer máis levadía a leveza do seu traballo e formaban parte de unha idade colectiva que se mantén viva. No regueiro galego atopamos expresións co gando, cos pastores, coas leiteiras e cos produtos derivados, como por exemplo a queixo, toucino, Rodo de viño! e queixo, pan e viño, fai o camiño. E ti, Guille, que nos vas contar sobre o gando? O gando non só fornecía leite, senón tamén carne, coiro e outros recursos necesarios para a vida rural. A relación entre humanos e animais era de independencia, baseada no coidado e respecto mutuo. As razas autóctonas galegas teñen propiedades únicas e forman parte do patrimonio galego, o patrimonio biolóxico do país. Agora vou vos dicir 3 tipos de vacas galegas. A primeira, a rubia galega. A segunda, a cachena, pequena pero rústica. E a terceira, a vianesa, procedente de Ourense. Eva, ti que nos contas hoxe? Moito, moito. A representación artística destes oficios é fantástica. Pintores, escultores e fotógrafos inspiráronse en pastores e leiteiras para representar a esencia da vida rural. A través da arte podemos comprender mellor a beleza e dignidade destes oficios, que moitas veces non se ven. Vou poñer exemplos de murais, cadros e pinturas inspiradas nestes oficios. 1. Vicente Van Gogh retratou o pastor cun rebaño de ovellas. 2. Manuela García Linares, leiteira ubicada en Oviedo. E 3. Pinturas e murais. Ceciro fixo o mural A Ruta das Leiteiras. Paula, podenos explicar un pouco sobre a situación actual destes oficios? Hoxe en día, o número de pequenos pastores e leiteiras diminuiu debido á industrialización e a migración ás cidades. Con todo, hai un movimento de recuperación do rural e do produto de proximidade, o cal permite que estes oficios sigan vivos e valorados. Díxoos con Nora, que trae unha información moi interesante. Desafíos do futuro, a sustentabilidade, o cuidado do medio ambiente, o respeto polo benestar animal son prioridades para o futuro do sector. Incentivar as novas xeracións
e apoiar o comercio local é fundamental para garantir a continuidade desta tradición. Fálanos, Sofía, destas follas tan importantes que fixeron as leiteiras. Pois claro que sí. As leiteiras puxeronse en folga en xaneiro de 1908 tras a baixada dos impostos no mercado do viño e a subida dos produtos de primeira necesidade como o leite. Nesas 31 días de folga foron apoiadas por outros agricultores e lograron paralizar o porto de Vigo. Polo tanto, haberá que homenaxear, xa que loitaron polos seus traballos. Home, claro, a mediados do século pasado, Vigo ainda había vacas, pero non tantas para abastecer a poboación dunha urbe que xa era motor de empuxe do sur de Galicia. Entón, estaban os povos máis cercanos como Mos, que xogou un papel esencial en suministrar alimento, que axudou a combatir a fame de moitas familias na época, como afirma Carmen Lago, unha das leiteiras mosenses. Sen especiais medios de locomoción, cada día unha enorme fileira de mulleres de Mos con cántaros de leite formaban unha extraordinaria estampa, xa de solidaridade. As leiteiras aínda viven no concello e poden contar a súa historia de tantas mulleres e homens, pero sobre todo mulleres, dos povos galegos ata os anos 80 do século pasado. Xela, contalle ti que fixeron estas leiteiras mosenses. Por suposto, no Concello de Mos levantouse un monumento para honrar as leiteiras. Estas mulleres dedicábanse á cría de vacas e comercializaban o seu leite obtido. Durante anos, suministraron o seu leite ás casas da cidade de Vigo. O monumento de Mos está situado na rotonda coñecida como Bos Aires. Antigamente, elas collían ali o tranvía que ia dende Porriño ata Vigo para vender ali o seu leite aos seus clientes. Hoxe en día, esta actividade desapareceu debido ao progreso, pero o monumento pretende lembrar as novas xeracións a importancia e o sacrificio destas mulleres leiteiras. Por último, deixo en mans de Simón a conclusión do noso traballo. Menuda responsabilidade. A ver que opinades. Os pastores e as leiteiras representan unha parte esencial da identidade galega. O seu legado non só se percibe a través da economía ou das paisaxes que representan Galicia. É necesario recoñecer o seu traballo para que sigas formando parte da nosa historia común. Se pensáchedes que xa rematamos, pois non. Aquí temos a 3 cociñeiros: Don Axela, Don Martiño e a señorita Nora. Hoxe pola mañán decidí facer kéfir. Vou vos explicar pasiño a pasiño. Utensilios: unha culler de pau e un bote de cristal. Ingredientes: leite e organismo do kéfir. Preparación: para comezar, collemos o organismo do kéfir cunha culler de pau. Logo, o botamos nun bote de cristal. A continuación, botamos o leite ata encher un pouco máis da metade. E por último, pechamos o bote cunha tapa de plástico, o deixamos nun sitio onde non lle dé a luz, esperamos 48 horas e o noso kéfir xa está feito. Aquí o tedes. E vos que fixestes hoxe? Pois unha tarta de queixo e non se nos queimou. Esta tarta de queixo ten 9 ingredientes, que son 1. 400 gramos de queixo en crema, 2. 250 gramos de queixo arzúa, 3. 400 mililitros de nata para montar, 4. 9 ovos campeiros, 5. Unha cucharada de mel, 6. 80 gramos de sucre, 7. 6 follas de xelatina, 8. Unha pizca de sal e 9. Manteiga. Nora, explícalles como se fai. Pois claro, primeiro paso, calentar o forno a 170 grados centígrados con calor arriba e abaixo. Segundo paso, botar os ovos, unha hora, coa nata para montar e remexelo. Se usas a fariña, mesturable. Cuarto paso, untar un bol con manteiga. Quinto paso, verter a mezcla no bol da manteiga e alisar a superficie cunha espátula. Sexto paso, metelo no forno de 30 a 40 minutos. Séptimo paso,
Sacalo ao forno e deixalo primeiro a temperatura ambiente e despois ao refrigerador por 4 horas. O octavo paso, desmoldalo e servilo, só ou acompañado de mel, froitos secos ou froitos vermelhos. E aquí está a nosa tarta de queijo. Veña, que xa rematamos. Que interesante. Este traballo sobre os pastores e leiteiras. Pois sí, madre. Queres saber por que isto é tan importante? Claro, Uxía. Isto é tan importante porque se queremos facer unha receta de cociña que leve leite, tenemos que saber de onde ven eses nosos avós e avós foron pastores e leiteiras, tenemos que saber de que tratou o seu traballo. Que importante. Moitas grazas, nenos e nenas, por ver estar atentos e atentas. Adeus.